Chega o Día de Todos os Santos e en Galicia multiplícanse as mostras de lembranza. As familias preparan os cemiterios para homenaxear os seus seres queridos con flores e cuidados especiais. O Día de Todos os Santos está á volta da esquina e, como cada ano, os galegos e galegas prepáranse para lembrar aos seus seres queridos que xa non están, gardando esta celebración como unha tradición especial no propio calendario. Veñen os recuerdos de todos os meus familiares, empezando por meu pai, que morreu moi novo, con 52 anos, e bueno, despois por os outros que vou tendo. Porque me morreu xente querida. Entonces, hai que acordarse, aínda que sea unha vez no ano. Sí, sempre marca un pouco. Recordamos os que se foram, porque hoje em dia a juventude pouco recorda, não? Nós que somos de uma idade um pouco mais avançada, sei que recordamos os maiores, não? O dia de amanhã, não sei se eles farão o mesmo por nós. Nos cemiterios xa se nota o movimento destes días previos, con familias que limpian as lápidas e decoran as tumbas con flores frescas. Claro, si preparalas un pouquiño, porque parece que dá gusto velas. Normalmente na casa, normalmente na casa. A pesar de todo, hai persoas que manteñen os recordos dos seus difuntos presentes durante o resto do ano, asegurando que as flores non faltan nas lápidas. Non poño moita flor, eh? Poño así regular, non me gusta, gusta meter todo o ano algo, pero non este día tanto, tanto. Aínda que, se cho digo de verdad, as flores non lle fan nada a nadie. Eh? Hai que acordarse mentre están vivos, do resto. O Día de Todos os Santos segue a ser para moitas persoas unha data chea de sentimento, memoria e tradición. Un tempo para o recordo e para a unión familiar arredor da lembranza dos que xa non están.